O cuarto outono musical deixounos o sábado no Auditorio Municipal de Chantada a actuación do cuarteto Tetramorf, que deixou un gran sabor de boca aos amantes da boa música. A programación do ciclo organizado pola Banda de Música de Chantada en memoria de Lourdes Vázquez Ledo continuará o vindeiro 27 de outubro co concerto final desta edición. Será, como non, a cargo precisamente da anfitrioa, a Banda de Música de Chantada. A cita de balde será ás 7:30 da tarde. Para os que non puideron gozalo a pasada fin de semana, deixámolos con algún dos momentos da sesión deste cuarteto de clarinetes da Sociedade Filarmónica Rías Baixas. Dende a música clásica ata as notas latinas, desataron o sábado tarde os aplausos do auditorio.